de ese tipo de historia acontecimental, de grandes figuras, de grandes batallas, que es una parte de la historia, y uno no puede decir que sea una parte menor, pero para comprender, digamos, a profundidad la historia, sus causas, sus consecuencias, etcétera, hay que hacer historia social, hay que hacer historia de las mentalidades, una historia mucho más amplia, donde entre todo el conjunto de la sociedad, no esa minoría que aparece en los podcasts o en los vídeos de YouTube de las plataformas de historia vinculadas a grandes empresas de comunicación, ¿no? Y ahí yo haría una queixa en general, ¿no? Etcétera, porque, claro, no ámbito de Galicia no será ese esto que estoy a hablar, ¿eh? Es decir, ningún de los grandes medios de medios de comunicación clásicos de aquí pues entraron en eso, ¿no? Yo creo que por no haber en la TVG ni siquiera hay en fin, demasiado sobre historia de Galicia, ¿no? Entonces, en ese sentido, no hay ni canales de YouTube, ni podcast, ni blogs, ni en otras plataformas, pero a nivel de España, a nivel internacional, es abrumador porque tienen además unos medios, los que nos disponemos, los historiadores a título personal, que nos metemos en esos ámbitos. Con eso quiero decir que para la divulgación la historia no vale todo. Es decir, ¿qué historia se divulga? Esa es la cuestión. ¿Qué historia y a qué intereses sirve? Y otra es, ¿qué formación tienen los que escriben esa historia? Esa es la cuestión. Porque a veces hago memes, ¿no? Para meterme en nuestras redes, no ponía en castellano. Para ser historiador hay que estudiar, porque tal como vemos, para algunos no hay que estudiar, cualquiera puede hacer historia, pero ¿qué tipo de historia? Claro, eso, ¿qué tipo de historia? Entonces, ¿qué tipo de historia tenemos que hacer? Ahí tiene que haber una responsabilidad social y incluso una responsabilidad política, porque si ensinamos al público más amplio que la historia son las batallas, no vayamos con la paz. Si ensinamos que la historia son los grandes líderes, no llevamos con que tengan que participar, pues manifestándose, votando en las elecciones, etcétera. Es decir, que tenga sus propias consecuencias sociales y políticas que tienen que ver con el presente, que tienen que ver con el mantenimiento del presente o con la necesidad de ir progresivamente a un presente mejor, es decir, a un futuro mejor. Entonces, ese es el problema que veo, que no vale, la historia que divulgar, ¿no? ¿Qué tipo de historia estamos a divulgar? Y con eso no quiero decir que no haya que tener en cuenta las datas, a geografía, los nombres, o papel de un individuo en la historia, sino que eso no puede ir en detrimento de la mayoría anónima que en definitiva que decide la historia. Yo a veces me pregunto, tengo preguntado a alguno, ¿a ti te gustaría que te explicaran la transición de dictadura a democracia en España? Como fan algunos, incluso de izquierdas, diciendo que eso fue el advenimiento de la democracia en España, fue algo que hizo pues, el rey Felipe González, Santiago Carrillo y dos o tres más, negociando alá en Madrid. No, porque tú sabes que no fue cierto, porque tú estuviste en las manifestaciones, estuviste en un instituto de cosas, sabes que la democracia fue conquistada y supuso un coste para bastante gente. Sí. Participaron esos millos de españoles, incluidos los galegos, en esa loita por la democracia. Pues si no te gustaría que te explicaran la historia así, fulano dijo esto y otro dijo aquel, se pusieron de acuerdo. Tampoco nos gusta a los historiadores, por lo menos a los historiadores progresistas, tampoco nos gusta a los historiadores que nos expliquen la historia como un conto entre uno y otro que hicieron y aquel que más alá, etcétera, buscando que siempre se movía siempre en las esferas de poder, no en las esferas de la sociedad.
Por lo tanto, moito de eso xa o dixeron a Escola de Análise do Marxismo, foi esquecido, volveu un pouco un xiro conservador en a historia máis tradicional, pero moito estamos na idea de ir moito máis alá, incluso moito máis alá do que fixeron historiadores marxistas das colas anales, que fixeron moito no século que pasou, pero o século que pasou non é o século no que estamos hoxe. Bueno, quería entrar xa no tema das revoltas irmandiñas, que un tema no que destacas. Primeiro, bueno, quería retomar un pouco a primeira pregunta, segunda ou terceira pregunta que te fixera, que era por que te dedicaches a estudar as revoltas irmandiñas. Bueno, xa o dicen, sí, un pouco brevemente para introducir a outra pregunta, básicamente. Despois, bueno, estudié a escola a Revolta Irmandiña porque penso que, do punto de vista social, o acontecemento máis importante da historia de Galicia, visto como un fenómeno, digamos, de revolta, como un fenómeno revolucionario. Non hubo outra revolución, si é que se pode utilizar ese término, claro, para un movimento social, digamos, subversivo de carácter tardo feudal, que eu creo que sí, non houve outra, simplemente porque me pareceu un acontecemento clave para entender o final da Edade Media en Galicia e o comezo da idade moderna. Agora hai non sei, bueno, estudos, fai un mes ou así, entrevistar a outro historiador tamén de corte progresista, que comeza tamén da súa trayectoria estudar as revoltas irmandiñas. Dixera que non as vira tanto como unhas revoltas populares, posto que tibera máis presenza, digamos, as cidades que o campesiñado. Que, digamos que hai certo mito sobre esa revolta campesiña. Isto é verdade, non? Cale un pouco a túa posición, ou que é o que averiguaches ti? Mira, co averiguo eu que a maioría dos unos 150 cargos dirigentes irmandiños de tipo local, provincial, o sea, que era máis diócese, o general de Galicia, que teño documentado, a maioría eran campesiños, pescadores e artesanos urbanos. É dicir, digamos, o primeiro grupo eran os campesiños, claro, naturalmente, estaban todos os alcaldes locais e aí metidos. Mira, eu coido que non hai que debatir por debatir. Se hai unha razón seria, se debate. Se non, hai que buscar unha síntese. A síntese para mí é a seguinte. Eu creo que o protagonismo na revolta irmandiña, que foi unha revolta, digamos, nacional galega, un protagonismo coral, ¿no?, donde cada grupo social xogou o seu papel. Sí. As cidades, efectivamente, e particularmente a burguesía urbana, xogou un papel importante, porque son as cidades as que piden a extensión da Irmandade de Castela León a Galicia e consiguen que en o ano 1467 Enrique IV dé o seu consentimento para que se formen. E inmediatamente se estende por toda Galicia, e a estenderse por todo o reino de Galicia entra xa esa maioría campesina que é que xoga un papel decisivo na fase, no cambio de fase entre a formación da Santa Irmandade e a revolta contra as fortalezas. E aí donde o protagonismo campesino popular é clarísimo, e se trata do resultado máis históricamente máis relevante da revolta irmandiña. Non é a constitución da Santa Irmandade do Reino de Galicia en sí, porque
que eso existía, xa en Castela, en León, en fin, existira non con ese ámbito tan amplio, pero en outros momentos en Galicia. O dato histórico máis relevante é que esas irmandades se transforman, digamos, nunha plataforma revolucionaria que derroca prácticamente a totalidade das fortalezas do Reino de Galicia. E eso se produce de unha maneira multifocal, así como a formación das o período de formación das irmandades, parte das cidades, por exemplo, en Santiago, fixeron en Santa Susana unha grande asamblea de un xente de hasta Negreira, ¿no? Pero a iniciativa é da cidade de Santiago. Sin embargo, na fase da insurrección contra as fortalezas, o protagonismo é disperso, é decir, multifocal, é decir, non é que empezara nun sitio de rocamento e pasar a outro, sino que un pouco se empezaron a derrocar as fortalezas en varios sitios de Galicia por unha razón moi simple, porque os seus alcaldes, os seus señores se resistiron, e no momento de tomar as fortalezas, os campesinos, porque a maior parte dos exércitos irmandiños eran campesinos, simplemente a derrubaron. Entonces, y de feito, na primeira xunta de Melide, na Santa Irmandad, que hubo, pues, entre marzo e abril de 1467, inmediatamente de que terminaron de formarse en diferentes lugares, a Irmandad, ali non se acordou o derrocamento das fortalezas, sino que se acordou que a Santa Irmandade tomaría posesión das fortalezas, que se transformaran en niños de malfeitores, ¿no? Entonces, o protagonismo campesino e popular é central en relación co feito históricamente máis relevante da revolta irmandiña, que son o asalto as fortalezas. Por lo tanto, hai unha maioría campesina e popular no que é na estrutura da irmandade, por razóns obvias, se a cidade é unha parte menor, e por outro lado, hai un papel decisivo, pero de por exemplo, que se me estou acordando, en Ourense, cando van a derrubar o castelo Ramiro Santos, empezaron o Ribeiro os derrubamentos de fortalezas, así, deses datos así, ¿no? Entonces, nese sentido, hai un protagonismo político no comenzo das irmandades por parte da burguesía urbana, logo hai un protagonismo social evidente de carácter campesino popular, no momento que se estende ao conxunto de Galicia ese derruban as fortalezas, e nese proceso do asalto á fortaleza se crean uns exércitos irmandiños de maioría campesiña ata o final en 1469. É decir, que o elemento motor de tipo popular da revolta irmandiña é fruto dunha alianza coas cidades, sobre todo coa xente común das cidades, e dos dirigentes urbanos das cidades, uns sintonizan máis, digamos, co protagonismo popular e outros menos. O que máis, un dos que máis, bueno, que sei, Nuno de Ausende en Ourense, que era un fidalgo pobre, etcétera, que o gran dirigente provincial da revolta irmandiña, pero en Santiago, Juan Domínguez de Liñares, que era un mercador, sí. Era un urbés, importante, y igual Juan Vinagre, pero sin embargo, al frente de un ejército de artesanos y de campesinos, vai derrocando as fortalezas que se resistían na comarca de Santiago, incluso a veces un pouco máis longe. Outros non, en Ourense mismo, que é lo que temos máis documentación de época, hai unha parte da irmandade provincial, digamos, en fin, que é claramente non chegaría tan lesos, ¿no? Pero si como se decía despois nas crónicas españolas que se dieron as irmandades de Galicia, pois pues iso foi por un impulso campesino popular antifortaleza, digamos,
que foi asumido polas seguintes xuntas da General e en general polas direccións irmandiñas nas cidades e nas respectivas diócesis, porque inmediatamente viron a ventaxa que se tiña para eles, tamén para as cidades. É dicir, como unha gran alianza de sectores sociales, de clases sociales, populares e burguesa, porque incluso a propia burguesía, a pesar de que podían ter, pues, en fin, certo poder económico, local, etcétera, pues eran, de alguna manera, parte de lo que consideramos modernamente pobre, ¿no? Es decir, no fondo, esa burguesía estaba tanto o máis interesada que os populares en desfacerse dos señores feudais, obviamente. Entonces, hai unha alianza natural entre a cidade e o campo na revolta irmandiña, e logo hai tres aspectos máis de alianzas que explican non solamente que se mantivera durante 2 anos o poder irmandiño, sino que explica además que non houbera represión final, ¿no? Que a alianza rural-urbano, xa o dixen, outro é a alianza cos sectores baixos e medios da nobreza, outro é a alianza cos sectores baixos e medio, digamos, dos señores eclesiásticos, quero decir, curas, pero tamén cabidos, catedralicios, que estiveron todos eles moi comprometidos coa revolta, empezando polo de Santiago. E en terceiro lugar, pois ese tire da frosa que tiveron con Enrique IV, que ao principio lle mandaba cartas a Santa Irmandad que fora que él nun principio autorizara, ¿no? Pero non facendo mención que se derrubaran alguna fortaleza na que podía haber malfeitores. O que pasa que os irmandiños populares e logo a irmandade en general entendeu que en todas as fortalezas había malfeitores. En todas, ou dito de outra maneira, que os propios señores eran malfeitores, que eso o din outra vez no preto Tavera Fonseca, que os cabaleiros eran os malfeitores, eran todos eles malfeitores, probado desprestixio absoluto da nobreza, que da alta nobreza que gobernaba naquel momento. Pois pues decía que Enrique IV primeiro pide que non derroquen a fortaleza de tal ou cal señor que era amigo del, que estaba no seu bando na guerra civil como príncipe Alfonso, etc. Non lle fixeron ni caso. Hai un intercambio coa xunta da general do reino da irmandade de Betanzos, a xunta que fixeron en Betanzos, donde lle fan a esto que era moi medieval de obedecer pero non cumprir. É decir, que lle decía que non derribaran a unha fortaleza, pero eles obedecían, pero non cumplían. Derribaron, mira tú si a explicación está ou non está nese mundo popular antiseñorial, antifortaleza, etc. Derribaron tamén as torres e fortalezas que pertenecían a algúns dos nobres pequenos e medios que participaban na Irmandad como comendador de Puerto Marín, por exemplo, pero non foi o único. Non deixaron unha, nin non deixaron en pé, nin as que lle pedía Enrique IV que non derribaran, nin as dos seus propios pequenos e a dos propios fidalgos e cabaleiros que apoiaban a revolta. Ben é certo que os cabaleiros que foron capitán irmandiño, pois na súa maior parte, pois non eran señores de fortaleza, eran segundos, xente de, en fin, pero que podían ter alguna, non? E esa non se salvou en ningún caso tampouco da fortaleza, porque esa nobreza podía participar sobre todo no ámbito militar coa Santa Irmandade, pero non tiñan a última palabra. E quen tiña a última palabra eran os populares que inundaban as asambleas e os cargos da Santa Irmandade no conxunto do reino de Galicia.
Por lo tanto, finalmente, dije cuarto, bueno, no les hacían caso, estaba muy abrumado porque estaba perdiendo a Guerra Civil en Castela y, bueno, un poco también por presións de su entorno, como Fernando de Pulgar, o cronista que foi quen redactou o documento, emitiu un documento do 6 de xullo de 1467, dando por vós os derrocamentos feitos polos irmandiños e pedindo aos alcaldes das fortalezas que se resistiran que as deixaran en mans da Santa Hermandad, que ben sabía el que o que facía con todas, sin excepción, bueno, se di que Pambre non a botaron abaixo, efectivamente, aí está, ainda hasta o día 12. Pois entón, que os restantes que rendiran a Santa Hermandad. Entón, era unha alianza moi importante. Se cadra nos tres ámbitos, a alianza que houve coa pequena media nobreza foi importante, porque de esa pequena nobreza saliu a fidalguía intermediaria que transformouse na clase, digamos, dirigente de Galicia na época moderna. Moi importante. Moi importante o apoio das catedrais. Bueno, os bispos, pois estaba o arcebispo de Santiago Fusido e outros, pois, por aí, pero ou como estou estudiando agora a revolta irmandiña en Montevideo, para un libro que estou terminando sobre Paro de Cela, e o bispo estaba en Sevilla, tal, e en todas as catedrais que tomaron o mando son da Igrexa diocesana, foron os cabidos. E, insisto, moi importante esa alianza cos cabidos, porque participaron elexindo deputados, dando cartos para a arca da Santa Hermandade. Incluso, no caso de Ourense, hai algún caso de que foi, digamos, de ir ao derrocamento do Castelo Ramiro, hai un documento que di o Coengo que iba un pouco porque o forzaron, non o forzaron nada, etc. Entón, esa é unha alianza moi importante. E, por último, unha alianza circunstancial coa propia monarquía que estaba partida en dúas, había dos reis, etc. E Enrique IV, non lle, pois, bueno, para él foi un mal menor, po cando tiña como tiña a coroa en risco absoluto, e non quedou descontento, porque a maior parte das fortalezas que derrocaron, ou unha boa parte das fortalezas que derrocaron, eran dos nobres que ya estaban apoyando a rebelión da nobreza de Castela contra él. Por lo tanto, bueno, en unha carta posterior ao Concello de Betanzos, o felicita por ser, ter sido, decía, cabeza da Santa Hermandad nos anos anteriores, é dicir, que moi disgustado non estaba Fiso, o que fixeron primeiro burgueses urbanos e a igrexa e todos adaptarse a un vendaval que viña pois da sociedade civil, do fondo da sociedade, porque non é nada fácil atoparse unha revolución como esa na Europa da época. Eu solamente a compararía con a Revolución Husita en Bohemia, pero claro, se trata dunha heresía, tiña ante todo un componente religioso, etcétera, que adquire unha dimensión social, e aquí o componente religioso que existía para eso, e te chamaban a Santa Hermandad e creían nesa santidade da obra que facían, que sin embargo xogou un papel menor. Por lo tanto, é un fenómeno, digamos, de como unha composición social completa, complexa, pero donde hai un protagonismo político por parte da burguesía, un protagonismo social por parte do campesiñado e da xente común das cidades e das vilas. Hai un digamos, un protagonismo militar por parte de
de os cabaleiros e fidalgos que participan na Irmandade, e como falaba do componente religioso, pois hai tamén unha participación religiosa pois no na na dimens na na, na nesa idea de que a Irmandade a mandou Deus para castigar aos cabaleiros que están na crónica de Santa María de Ira de Iria nunha interpolación que fai un clérigo de coro da catedral de Santiago que era párroco tamén por aí no rural que representa un pouco ese cura de base irmandiño que fai unha lectura digamos milenarista da revolta etcétera hai que darse conta cando falamos de ese protagonismo coral que en realidad Santa Irmandade do Reino de Galicia era unha comunidade de agraviados, explico sí. Eu, no? En unitaría de justiciera dos irmandiños, todos tiñan queixa e problema cos señores das fortalezas e coa oligarquía feudal, todos, e a igrexa entre as que máis, porque esta igrexa trastámara que se iniciou por un cambio de nobreza que hubo despois da guerra trastámara en Galicia a partir de 1369, pues simplemente se expropiou por a vía de encomenda ou por a vía de usurpación simple, pois a maior parte das rentas eclesiásticas, dos mosteiros, das incluso igrexas diocesanas de Galicia, non? O padre García Oro publica en algún sitio que neses anos previos a Irmandade estaban a grande maioría dos mosteiros pois en fin controlados pola nobreza usurpadora, non? É dicir, a Igrexa teña todo que gañar coa revolta irmandiña e co triunfo da revolta irmandiña, de feito, ou sobre todo os colengos, non? Que se fixeron comando das igrexas diocesanas e en general unha igrexa que fora víctima dos agravios que de esa nobreza tan violencia, pois eu creo que se ganou un respeto na sociedade galega que explica, digamos, a importancia e o consenso que tivo, entre outros motivos, claro, a igrexa na época do antigo réxime. Eu creo que todos que participaron na revolta irmandiña gañaron, porque no plazo, desde o punto de vista histórico, sobre todo no cadro da transición da Edade Media á Edade Moderna, foi unha revolta triunfante. Todos os sectores que participaron gañaron, claro, os que perderon absolutamente foi esa minoría de grandes casas señoriales que vivían máis do roubo que de outra causa cando que expresaban entre sí por terras e vasalos continuamente de maneira que implantaron unha anarquía unha anarquía en Galicia contra a que se rebelou a Santa Irmandade porque o seu objetivo é entrar a traer paz justiza e seguridade ao reino e con estes lemas serviron para unificar toda esa alianza interclasista donde o sector radical, digamos, non por unha cuestión dunha ideoloxía, a veces non sei se pensar que non había partido nin ideoloxía en aquela época, pois que desde un punto de vista da práctica social e das súas propias necesidades de supervivencia, a radicalidade de anos de ofensiva señorial estaba naturalmente nos vasalos, pero non se libraba ningún dos sectores da sociedade. No Perito Vera Fonseca pregúntanlle a un, pero si Alonso de Lanzós non era un señor, sí, entonces que non era rico, entonces claro, como é que estaba claro, estaba rico que estaba cos pobres, porque
ten sufrida tamén eso, o analizo de mentalidade xusticeira dos irmãos deños, sufrida tamén os embates de esa nobreza ascendente moi violenta. De feito, antes da revolta de botaron abaixo as torres que tiña e ocuparon as terras que herdara da súa familia. Así todos eles teñen unha historia que contar. É dicir, teñen todos os que participan na hermandad unha historia que supón un sentimento de agravio con esa minoría da sociedade que eran esas familias que retrata Vasco da Ponte en el recuento de las casas antiguas de Galicia, que desaparecieron en la historia porque perdieron todo consenso social que fue acumulando pues, el sistema señorial desde los séculos anteriores. Xa para rematar, quería preguntarte por qué as revoltas irmandiñas teñen tanta relevancia o nivel de identidade galega, na formación da identidade galega, e tamén por que habitualmente o medievo é unha época histórica tan relevante para a formación das identidades nacionales. Vamos a ver, o primeiro, por que teñe relevancia en Galicia a revolta irmandiña? Sí, en a propia identidade, digamos, de formación histórica, de formación da identidade. Eu, unha vez a voz de Galicia, hai anos, fixo unha enquisa e o feito histórico máis coñecido foron os irmandiños. Sí. Home, aí houve un acerto moi grande na época de Irmandade da Fala, transformar o término en español hermandinos, miembro de la hermandad, ¿no?, en irmandiño, que é un diminutivo afectivo, ¿no? E eso fixo moi, moi, moi popular. E, en general, o pensamento galeguista difundiu moito a revolta irmandiña como feito histórico dende a época de Viceto e de Murguía, non? E para min debería ser a revolta irmandiña para os galegos como a Revolución Francesa para os franceses, salvando así o sea mutatis mutandis, cambiando o que hubiera que cambiar, y para cuestión da identidade da época medieval, bueno, a época en Europa de formación das nacións é a época medieval, non solamente en España, perdón, na Península Ibérica ou noutros, que sei, ou Inglaterra ou outros sitios. O que pasa é que esas nacionalidades que se formaron nun primeiro momento, logo na época moderna, pois unhas se impuseron a outras, se crearon estados que donde predominaba determinada nacionalidade, neste caso noso, a nacionalidade de Castela. Eu en un curso que gravei en YouTube, vamos, en vídeo sobre a historia medieval dos reinos hispánicos, dediquei, que non é nada normal, non? Dediquei unha lección ás identidades medievais de tipo nacional. Ao final houve realmente 4 fenómenos nacionais na época medieval na Península Ibérica, que Galicia, País Vasco, Cataluña e Castela, ¿no? Sí. Bueno, o País Vasco, como todos sabemos, ven de atrás, é un caso único, ven. Pero o que coñecemos como nacionalidade vasca, como en Galicia e en Cataluña, nacionalidade medieval. E a vara de medir que temos é a formación dun idioma separado. Eso é o factor de identidade máis importante. Eu sei que agora pois se presta moita atención ao reino de Galicia, o reino de Galicia, que era un reino sin rei, pero expresa institucionalmente, digamos, esa identidade que existe na sociedade no noroeste peninsular desde, polo menos, que podemos desde o principio da
da Idade Media. Eu creo que realmente a historia da formación da identidade galega na Idade Media parte dos suevos e termina cos irmandiños, diríamos. Pero o momento esencial, ese é un dos motivos porque me levaron a especializarme na historia medieval. Sí. O momento esencial é cando se forma que é un fenómeno sociolingüístico donde entra historia social e historia cultural ou historia lingüística, onde se forma un idioma separado que é o idioma galego. Ese é o momento clave de formación das nacionalidades porque é onde entra a maioría da sociedade. É dicir, o reino, naturalmente, é un dos rasgos identitarios, pero da nacionalidade galega na Idade Media, pero na miña opinión non é o principal. O principal, e iso o superon ver os clásicos do galeguismo, é a formación da lingua. É a formación da lingua porque unha lingua que nace así por descomposición do latín clásico, como latín vulgar, é un fenómeno social donde entra toda a sociedade ao longo a partir do reino suevo e sobre todo no século pues 8, 9 se fai hegemónica unha lengua oralmente falando unha lengua diferenciada que é o galego, ou se queredes, o galego portugués. E aí a lengua, se saben os filólogos, é un producto social, entendes? É un producto social e iso é o que dá máis continuidade ao feito diferencial en Galicia ata ao longo da historia. Logo virá, digamos, un discurso político que promova esa nacionalidade, pero eso non pasa ata o século XIX. Mentras se forma unha lingua diferente, unha cultura diferente, e unha sociedade e unha economía diferente, porque se chega a formar unha lingua propia en Galicia. Bueno, porque había unha sociedade diferenciada, con unha economía diferenciada no noroeste peninsular, ¿no? E aí entran o que eu decía antes de cando falamos que hai que facer unha historia global, o factor social, o factor lingüístico-cultural, o factor económico, que o feudalismo galego non era o mismo que o feudalismo que existía no País Vasco, en Castela ou en Cataluña. O feudalismo galego ten unha característica moi peculiar que é a hegemonía, por lo menos ata a guerra trastámara da Igrexa nese feudalismo, que ademais no momento de pasar o galego oral ao galego escrito, o papel dos mosteiros foi moi importante. En general, os señores precisaban pois facer escritos porque estaban establecendo unhas relacións sociais basadas no foro, non contrato, pero tiña unha cláusula basalática ás veces, pero ante todo era un contrato, era moi avanzado para a súa época, non? E iso necesitaba que daba unha copia, se quedaba o señor, outra copia se quedaba na casa do campesino, e iso estaba na misma lingua, que era unha lingua que era o galego, na lingua que falaban os campesinos. Na lingua que falaban os campesinos escribían, tiñan necesidade de escribir os foros, e logo facían poesía con a lingua que falaban os campesinos, porque a maioría da sociedade é quen crea esa lingua. Entón, o momento, claro, se eu digo que é un fenómeno sociolingüístico, pois un filólogo pensará, bueno, a sociolingüística, no, é un fenómeno fruto dunha interrelación social a través da comunicación da palabra.
Y eso es un fenómeno complejo, global, etcétera. Simplemente falan diferente porque viven social y económicamente de xeito diferente. No porque non pertenecer ao mesmo sistema económico, etcétera, que regía na época en toda Europa, sino que facía dun xeito moi, moi específico. Conclusión que sin a historia medieval é moi importante para entender a historia de Galicia porque é cando nace a nacionalidade. Por eso agora temos o fenómeno que a min me place, pero a non a non lle gusta a outros colegas meus, bueno, entendo motivos, non? Pero a non me place porque a mí son amigos de políticos e nacionalistas que fan historia, pero sobre todo fan historia medieval, como o caso de Camilo por un lado, ou de Paco Rodríguez, Camilo Nogueira por un lado, de Paco Rodríguez por outro, amigos ambos que fixeron, bueno, que animan o debate, sobre todo con o tema do reino medieval, coas interpretacións propias, eso que falaba en algún momento anterior, que é tan importante, pois eso que neste caso, ainda non sendo historiadores de información, son historiadores de vocación, moi animados pola importancia que ten a época medieval para entender a identidade de Galicia e que eu leo con gusto. No caso de Camilo, hasta fixe unha longa reseña que a él creo que non lle disgustou demasiado no seu momento, e no caso do libro de Paco Rodríguez, invertendo ainda outro día, teño que leelo, pero seguro que di cousas interesantes, aínda que non esteamos de acordo en todo, e a historia é de todos, en ese sentido, e dá gusto. E dá gusto que haxa un tema donde políticos ou divulgadores ou xornalistas pois tamén escriban a historia, non? Porque iso quer decir que a historia é simplemente moi importante. Bueno, os historiadores aportamos o que aportamos, que non é pouco, porque máis é a nosa actividade profesional, pero con gusto compartimos con o resto dos, non solamente dos que queiran escribir, sino tamén dos que queiran reivindicar a historia, como o todo o movimento da memoria histórica, por ser por identificarse coas víctimas desa historia. A historia, a mí me gusta decirlo, a historia é de todo. E nós, desde o noso reconcho de historiadores de profesión, pois somos os que temos que aportar máis e mellor, pero claro, non pechándonos nos nosos despachos, nos nosos archivos, nas nosas bibliotecas, senón tamén salindo á sociedade a un control de ese interés que existe. Conclusión que sin historia, sin Edad de Media, Galicia como nación non existiría. Pois non teño nada máis. Moitas grazas por atenderme. Moi interesante todo, a verdade. E nada, iso, moitas grazas por atenderme. Espero que fose do seu gusto tamén a esta pequena entrevista.